Moi boas, estamos aquí de novo nunha entrega de Esbardallando. Hoxe, pois, moi ben acompañada dos meus compañeiros entrevistados, coñecedores de folclore, música, cultura xeral en galego. Hoxe contamos coa axuda de Gabi, eh, aquí un músico. Bueno, agora vos direi que vos presentedes un pouquiño. Temos a Gabi, a Alexander Weiss, que a súa segunda vez con nos, non, segunda, terceira, De carta. carta, madre mía. Un fichaxe estrela. Temos a Destroy, o noso novo componente de Esbardallando, así que tamén, pois, un melómano, porque hoxe o programa vai ir de a charla vai ir de música galego, que pode sair dai, pois, todo cosas boas. Así que, se queredes presentarvos, non sei, na mesma orde ou na que queirades. Pois comezo eu. Pois, bueno, eu son Alexander Weiss, que xa participei en Esbardallando noutros programas. Bueno, levo varios anos nesto mundo do rol, do cine, da literatura e po que se preste. Neste caso, pois, imos falar un pouco de música. Moi ben. Bueno, eu son Destroy, non levo tantos anos no rol, seguramente como eles. Eu son dos que comezou, non vou decir en pandemia, foi xusto pre-pandemia. O problema do rol é que engancha. Peor que a E dor. aquí andamos, intentando compaxinar a vida persoal co socio. Vale, ben. pois eu son Gabi, eu son músico. Eu toco, bueno, teño varios grupos, toco nos Bacalouras, que é o grupo no que levo máis tempo, dende hai moito tempo, dende que éramos uns rapaces prácticamente, que é un grupo de punk rock experimental, e somos os 4 mesmos de sempre, xa imos facer 20 anos. Toco nos Carunchos, que é un grupo de música tradicional, toco na Orquesta Neverloura, que é unha orquesta un pouco peculiar, pero unha orquesta, Okay. o que naceu unha parodia dunha orquesta, pero ao final somos unha orquesta como outra calquera. Son de eventos, levamos guitarras eléctricas. Son mestre de música tradicional, son profe de gaita. Pois, vamos, tocas todos os palos, así que... No rol non teño tanta experiencia, teño xogado algunha partidiña, pero non son experimentado no rol. Moi ben, con toda esta, bueno, experiencia, coñecemento que tedes, bueno, por vivir aquí na terriña, simplemente xa o que podedes beber dende a infancia, como veríades o estado actual da música en galego? Ben, mal, pode mellorar? Eu, a verdade, vexo o estado da música en galego e da cultura galega en xeral como nun período de regresión por distintos motivos. En primeiro lugar, a globalización, logo a apatía dos medios de comunicación e do goberno, por dicirlo suavemente, apatía cando non boicote liberado. Pero, por outro lado, digamos que tamén agora mesmo hai moita máis facilidade para facer música, para facer literatura, digamos, para participar na cultura en xeral. Creo que nunca houbo tantas facilidades como agora, pero tamén creo que é moi complicado que te escoiten. Vale, Hai, sí, un digamos, pouco mellor e un pouco peor. Respostas, así que, digamos que dentro dun panorama gris hai luces de esperanza. Bueno. Bueno, a verdade é que sí, é unha opinión bastante válida. He de decir tamén que grazas a esa facilidade de publicar, gravar, quen se interese un chisco ou incluso de refilón sempre che pode chegar algo, aínda que sea do máis soado, como, bueno, sabemos ahora mesmo, casi vai a Eurovisión unha das rapazas facendo música en galego, o que máis e o que menos empezar como a soar, que tamén acórdome cando saleu a Muiñeira con Kiko Varela, que foi como un boom, que creo que a poñían en Italia e cosas así. Entón,
En principio penso que bueno, polo menos hai como un raio de luz que diste haberá que aferrarse a él. Mm, Sí, coincido en que será como diste que debido á facilidade que temos ahora para facernos independentes, que non temos que depender tanto de estudos ou de que alguén se fixe na xente que fai música, non vou dicir nós porque eu non fago música. eh, E hai proxectos moi interesantes que están pasando desapercibidos polo que ujú. dis, os medios nunca se van a facer eco del, entón hai que empurrar un poquiño máis dende a casa, por desgraza temos unha casa que non lle gusta moito empurrar por por estigmas que temos de atrás. Xa. Pero bueno, Eh, sí que é certo que hai proxectos moi interesantes. ujú. E ti, Gabi, dentro do mundillo, como ves? A ver, hai varias cuestións, porque, por un lado, poderíamos falar do que ven sendo o idioma, é dicir, a música en galego. Ujú, Dende o meu punto de vista, agora mesmo no panorama musical galego, penso que non se viviu dende hai moitos anos un boom de tanta música en galego como agora. Polo tanto, nese ámbito, penso que a situación é moi boa. ujú, Quero dicir, eu cando era máis rapaz, quitando o Xabarín Club, non tiñamos había moi poucos referentes ou quitando a movida do Bravú, pero digamos que a movida do Bravú, ao fin e ao cabo, era un rollo pois underground, non? Un ajá, rollo que non estaba tan popularizado, aínda que co ujú, Xabarín colleu moita roda e en parte do que fago con algunha das miñas bandas débollo á xeración Bravú, pero a día de hoxe está como moitísimo máis normalizado moitas bandas que cantan en galego. É dicir, dame a sensación de que ter grupos en galego que canten en galego está de moda. Eu cos meus grupos sempre cantei en galego dende hai moito tempo, pero penso que agora, ademais dentro doutros ámbitos, porque por exemplo, cando foi o Bravú foi o introducir o galego no rock, que foi como bastante novedoso nos anos 90, pero agora ujú. estamos vendo como o galego pois está en estilos dende a electrónica ata a músicas urbanas, pasando por todo. Hai como unha volta tamén, un regreso ou unha ao noso. Que quero dicir con o noso? Pois empregar case sempre na música tiñamos un pouco os ollos en Estados Unidos, no que viña de Ujú, fora. E sí. agora hai como unha mescolanza e cada vez moitos estilos, eso, antes mencionaches o de Kike, o do Quique Varela. Ou cada vez hai moitos outros estilos que non só idioma, sino que elementos tradicionais ou elementos da nosa música tradicional estános incorporando. Se iso ten un seu lado bo, e tamén eu, como persona que se dedica á música tradicional, tamén hai cousas que me dan un pouco de tirria. Pero ten o seu lado moi bo. Por exemplo, Sí. eu levo varios anos dando charlas nos coles de música tradicional, e cando ia aos coles, ensinarlle os instrumentos tradicionais galegos, case ningún neno sabía o que era unha pandeireta. E agora todos os nenos saben o que é unha pandeireta. Sí. A Eu min, penso, como perdón. en Vigo, polo menos, vale. No, sempre hai alguén que ten a nai nalgúnha asociación cultural Ujú, e toca a pandeireta e sabe, pero digamos que agora é como que por un lado o panorama musical galego está indo super ben. Por outro lado, falando do idioma, estamos baixo mínimos históricos a nivel idioma, que é xa. algo curioso. O sea, que no panorama musical galego o idioma florece, mais os datos din outra cousa no que ven sendo na fala, a xente falando, é dicir, temos o número de falantes baixou moitísimo. Bueno, é que quizáis os prexuizos ou, bueno, pois na potencial negatividade que se pode ver na fala non existe na música en galego e pode ser como interpretado como unha especie de bastión aí onde posicionarse e decir, pois aquí estou, o tomo case como unha postura de defensa, ¿no? Non sei se pensades que iso pode ser unha das razóns de que ocurra eso que dis. Pode ser, Pode non o ser, sei. sí. O que dicía o compañeiro, porque isto é a miña análise dende o que ven sendo
a música en galego e o idioma. E respecto á cantidade de proxectos que saen en galego ou tal, si é certo, case todo o mundo hai como un consenso que opina que estamos como nunha época moi boa. Agora, o que dixo Alexander é certo tamén, pero eso non ten que ver co panorama galego, ten que ver co capitalismo. Quero dicir, estamos Estamos nunha situación de globalización e aparte eu diría que tamén as propias autoridades, o propio goberno, é unha situación de, vou dicindo suavemente, de desleixo, cando non de boicote activo. Digamos, é un ámbito no que non lle interesa potenciar por as súas propias razóns ideolóxicas. Sí, ou aí é que hai moito do que falar dese tema. Ese é un tema espiñento, porque por un lado evidentemente as administracións públicas meten a zoca constantemente. Xa, por exemplo, a Xunta de Galicia directamente co tema dos orzamentos que empregan para de cultura, pois para financiar directamente festivais que son empresas privadas, que son macrofestivais que contratan ao final 3 grupos galegos, o máis famoso, o caso máis sangrante, sexa o do Son do Camiño, que é unha barbaridade, ainda por riba cun fondo de inversión pro-israelí por detrás. E ademais deso, e ademais de casos como ese, hai un problema intrínseco que eu, quizáis por descoñecemento, ollo, porque co tempo, pois vas aprendendo do mundo, que dis en plan, hostia, non todo é cor de rosas, pero antes por descoñecemento polo menos non o miraba así. E é un problema máis intrínseco dos propios músicos ou das propias bandas. E con isto refírome ao tema do capitalismo, e non me refiro ao tema do capitalismo máis dende un punto de vista estrutural, sino máis mental incluso, o tema de en que momento nos estamos preocupando máis pola promoción que polo que estamos xerando musicalmente. En que momento, como artistas, estamos máis pendientes da cantidade de seguidores de Instagram ou da cantidade de visualizacións dun videoclip que de preparar o teu concerto. E iso dase, e é unha verdade. Se pode xulgar a un artista porque pense iso, é que o artista ao mellor pensa en comer, e se pensa en comer ten que entrar por ese aro, pero é triste. É que aí entraríamos un pouco tamén no tema das eleccións de agora, que todo ten que ser como moi espectacular e todo moi momentáneo. Aínda falaban hai pouco de que chegamos a un punto que os discos estánse facendo da metade de cancións que se facían antes. Agora un disco mete 8 cancións, 6 cancións, antes metíanse 12, 18, 15 ou 20 cancións, e todas, e moitas, 13 minutos, 6 minutos. Non é escoito isto que me vai a machacar 3 minutos, machácame 2 minutos, seima e listo. Entón penso que tamén é un pouco iso, que vivimos na época da inmediatez e necesitamos que todo sea espectacular para brillar. E despois tamén me meto un pouco en que, bueno, un batería coñecido, bueno, igual coñeces o estepario siberiano, ese tío decía que o problema xa en España en xeral que a industria musical é que se non és aquel estilo en concreto, se non és marketing puro, non che dá visualización e non vas a ter nada. Hai grupos moi potentes, nós que seguramente escoitemos música non tan comercial, poñía o exemplo de Ángelus Apátrida. É un grupo de power metal que a xente que lle gusta o power metal é super coñecido e non poden vivir directamente, exclusivamente da música, é xente traballadora. O sea, grupos que teñen un nome dentro do seu mundo, por residir xa en España, por ter a súa base en España, non poden vivir diso. Entón, aí xa entramos nun problema xa moi grande en canto cultura en xeral. E bueno, os grandes xa se van eles tamén, o sea, a maioría está en Miami ou están en outros lugares onde evidentemente lle dan todo moito máis rodado. Que supoño que, bueno, se despois nos vamos a un nicho como é o galego ou, por exemplo, Gabi, ti dos 3 grupos que tes focheste ao punk rock, que deso tamén che quería preguntar, a orquesta e a música tradicional galega. O sea, máis comercial non pode ser. Que iso era unha cousa que che quería preguntar. Ti poñerías esas etiquetas á música que ti fas?
poñeríaslle punk rock, poñeríaslle música tradicional galega, ou que etiquetas lle darías ti a túa música? Hai que poñerles, sabes? Non, é que non o sei, mira, a ver, cos carunchos levo pouco tempo, vale? Eu aprendín a tocar a gaita cando era un rapaz pois por unha cousa por outra, pois acabei dando clase de gaita e eu sempre, ademais dos meus grupos, eu vou tocar contratado moitas veces pois a todo tipo de eventos como gaiteiro, pois a unha romería para facer un pasarrúas ou unha procesión ou o que sexa. Entrei nos carunchos e eu chamaríalle, sí, os carunchos está mal que o diga porque estou eu dentro tamén, pero bueno, xa digo que levo pouco tempo, que eles levan como 30 anos, son un referente da música tradicional galega. Sí, chamaría de música tradicional. Os bacalouras, chamarlles punk rock, chamolle porque é o que máis se lle parece, pero realmente non pensamos en facer un estilo. Éramos 4 nenos que nos juntábamos despois do cole e o que facíamos era tocar ata que empezaba o Xabarín Club, e no Xabarín Club nos sentábamos a tomar un bocata. E precisamente tiñamos esas influencias e acabábamos facendo, pois sí, un toca a batería, outro baixo, outro a guitarra e eu toco a gaita e canto. Facemos punk rock porque o que nos levou por aí, o mellor dentro, pero bueno, temos moitos elementos experimentais Pero bueno, aínda que somos os mesmos dende hai tanto tempo, cada un ten os seus gustos tamén, e iso nótase. O sea, hai temas que son moi surferos, porque Víctor ten un rollo moi surfero, hai temas que teñen un elemento moi tradi, porque eu tiro dese lado, e o batera cun metalero, pois mete doble bombo cando pode. Entón, si teño que chamalo, chamaríalle punk rock experimental, como nos teñen dito e tal, pero porque hai que sí, chamalo de pero alguma bueno, forma. eu diría que é tamén un signo dos tempos, a mestura de elementos. Hai, digamos, toda unha historia de estilos, de tal, que moitas veces ni siquiera son puros, por así decirlo, pero moitas veces é o que ti faz. Un grupo de xente que se pone para tocar, a un gustalle isto, a outro gustalle aquilo, e van mesturando, e, bueno, van xurdindo distintas cousas que, ao mellor, encadralas nun estilo ou non é doado. Xa, non sei, e despois a Neverloura é unha gandallada. Loura é unha coña. Jandallada váleme como estilo, Gandallada o sea, tamén a vale min como nome de váleme estilo. que mo etiquetes ti, aínda que Como inventes a etiqueta. palabra. Neverloura tanto che boto unha da Iron Maiden como che arranco cunha de Chenoa, como che sigo cunha do Xabarín Club, como é un rollo de casi como unha aberración musical en directo. Non é un estilo, todos lo facemos o noso xeito porque se nos coñecemos todos dende hai moito tempo e somos os mismos camándulas prácticamente, pero non é un estilo, ao final é unha orquesta É rara, pero o monstro de Frankenstein da música, non? Aí vale todo. son todo versións, o sea, a Sí, sí, orquesta sí. é unha orquesta. Pero que en as orquestas é como se funciona, porque así abarcas a máis xente, alguna gustará o que está Sí, escoitando. bueno, facemos o que nos hai. Mira, versionamos, por exemplo, o tema de intro de Evangelion. Sabes? Sí, Arrancamos co tema de pero intro de Evangelion, cantaba en xaponés e despois te sigo cunha de Silríos. Sabes? Non, é un rollo. A Neverloura é un rollo curioso. Pero unha orquesta, ao fin e ao cabo. Bueno, Non sei se isto responde a túa cuestión. A mí a verdade é que cando cheguei aquí, o das orquestas non sabía eu a cultura que había en Galicia de orquesta e todo o que se move, todo en calquera lugar, en a vila máis pequena que cando chegan as festas, boom, orquestón e outra e outra. A verdade é que me quebrou a cabeza, aquí debe de ser dos sitios onde é máis fácil que che mova unha masa, unha orquesta que Carlos Baute. O sea, Alucinante. aquí a ver, a xente vai adrede, móvese kilómetros na Galiza para ver unha orquesta en concreto. Pero a además, Panorama e a París de Noia, que son os que máis A sonan, teñen os Olympus. grupos de siareiros que van seguindo os concertos durante todo o brao. pero que sí, quero decir, quizáis non sexa comparable, supoño que, bueno, por suposto, por mil cousas, o tipo de montaxe que se fai e tal, pero é impresionante. A verdade é que unha das cousas que de verdade, porque eu tiña a costume de, bueno, pois, as festas da miña vila de Castilla, pois, unha orquesta, 4 mataos que van aí a facer 4 versións, bueno, pois vai. A primeira vez que vin aquí,
cando vi o escenario apagado foi como, pero agarda que? Unha orquesta? A filarmónica, que é isto? Porque, non sei, impresionante. No, Parte circo É unha tamén, porque hai discoteca móvil, acrobacias. basicamente. Sí, sí, moitos medios. Nos non estamos no circuito, aínda que temos tocado en algunha festa patronal ou tal, non estamos no circuito, aínda que seamos unha orquesta, estamos máis no circuito dos festivais. Que de feito naceu como unha parodia das orquestas Ajá. ou da Neverloura. O que pasa que nos tanta gracia, tanta coña e tanto bombo lle dimos que acabamos sendo unha orquesta por moi parodia que seamos. Pero non estamos nese circuito. Sí que asomamos a patita un pouco a ese circuito e sí que temos Bueno, tocado. é un circuito que ten moitas cousas turbias. Estouraron É, aí atrás a Operación Orquesta, digamos, o que Como? movía Lito da Panorama e outros, bueno, viuse aí que había branquexo diñeiro, drogas, digamos, unha Eso ia cousa a bastante falar. turbia. O circuito das orquestas. A ver, as orquestas en Galicia. Espera de un momento que vou a encender a luz, porque, claro, estaba coa luz de fora e xa se está indo e cada vez vou a estar como máis tinieblas Máis íntimo. conforme máis turbio se xa o asunto do Empezamos a falar de drogas e a luz torna... Pero bueno, iso é o típico, cando empeza a sonar moito algo, acaba sendo verdade. E o de Lito xa se vía soando desde hai anos. O circuito das orquestas foi algo que se foi cocendo durante moito tempo e as orquestas en Galicia, no seu momento, estamos falando a mellor dos anos 60, eran algo precioso. Por qué? Porque cada orquesta tiña a súa personalidade, cada orquesta tiña o seu repertorio, todas as orquestas tocaban en directo, e moitas cancións E compoñían, emblemáticas tiña o seu propio repertorio. O sea, non son versións, entón. eran grupos. Ao final, as orquestas e os grupos eran os mismos, era outra forma diferente de chamarlle. Grupos como los Tamara eran casi considerado unha orquesta e los Tamara son un casi grupo referente dentro da música galega. E grandes orquestas que a día de hoxe son moi coñecidas como Los Satélites, son orquestas históricas que no seu momento non eran moi diferentes aos 4 camándulas que tocan por pasalo ben e fan as súas pezas. Que pasa? Que isto foi unha roda que foi medrando e a día de hoxe o mundo das orquestas e o mundo da verbena o que é unha mafia. É unha mafia moi dura e moi jodida porque móvese unha cantidad de pasta Claro. É que xa solo pensade nas festas patronais que temos aquí no país. O sea, móvese unha cantidade de diñeiro aí que é unha burrada. E o triste é que hai unha miseria a nivel de laboral enorme. O sea, os traballadores e moitos músicos das orquestas, non das grandes 4 orquestas que todo o mundo ten na cabeza, sino na maioría, é miserento, moitas delas non tocan en directo, darlle o play e simplemente figurar, e o ves, e o notas, e é tristísimo, E hai un rollo de montaxe e de horas de traballo que é unha animalada, De feito, de que directamente ou van puestos de cocaína ou non aguantan eso que teñen que facer, porque o mellor teñen que facer 3 concertos nun día, é unha burrada. E hai detrás unha mafia, unha rede de mafiosos que teñen secuestradas as comisións de festas que son os organizadores, que son os como se chaman? As comisións de festas os promotores, a axencia que lle monta a festa. E isto fixo unha pescadilla que se muerde a cola durante moitos anos, que é o máis sinxelo para a comisión de festas. A comisión de festas vai se encargar de recaudar os cartos, pero quen lle vai montar a festa vai ser Espectáculos Varela. Os wedding planners das festas patronais. Culicuá. Eso aí, é unha animalada. É unha auténtica burrada. E teñen as súas... É unha mafia. Teñen as súas propias peleas, e teñen os seus propios acordos, e as súas zonas de influencia, e se falas con este non podes levar, non podes... Se unha comisión de festas quere levar a un grupo que lle apetece levar, non pode levalo, porque ten que coller o pack que lle ofrece o promotor que organiza a festa, Espectáculos Benito, ou como se chame. Ten que ser os grupos que diga el, ten que ser coas condicións que diga el. É unha animalada.
E neste país temos unha cantidade de músicos que están coas mans nos bolsillos, que se puideran entrar nese circuito sería increíble. Se ese circuito fose aberto no, o que ese circuito é unha mafia detrás del. É un circuito moi triste. Eu teño dado concertos en festas patronais, cada vez se miran máis festas que queren saírse deso, que hai xente nova que colle as comisións e queren saírse Normal. deso, e é algo moi loable, e a lo mellor queren pois intentar conseguir un escenario e alquilar un equipo de son e contratar unha empresa de son e traer grupos, os grupos que queran, poden traer unha orquestiña algún día, poden traer outros grupos, e generar unha diversidade e cambiar esa roda. Pero aí Está detrás complicado, ¿no? é terrible, e é algo moi duro, pero os poucos concertos que eu din dentro dese ámbito, xa vin cousas que eran de asustarse. Eu podo dar datos, podo dicir que a altura de 2010, nas vésperas da Operación Orquesta, o tema das orquestas en Galicia levaban 3 promotores, en plan de Lito, Sito e un que levaba Ourense. Eran os que se encargaban de, digamos, do 80-90% de todas as festas de Galicia. Bueno, facían, como dicía Iki Gabi, facíanche todo, a ver, montabanche o espectáculo, facían a cartelería, a promoción e todo. E claro, para unha comisión, pois eso é moi cómodo. Sí. Pero que pasa? Tamén che meten nun circuito no que hai uns repertorios clónicos, na que hai un tipo de música de lata, por así dicilo, lóxicamente non hai originalidade. Sí, que se Porque perde o auténtico, ¿no? eso auténtico, no fondo, o que dicía antes, tratase de discotecas portátiles. Para traer a mocidade, para traer a canta máis xente mellor, a música ao final é algo secundario. Xa. Sí, o que falábamos de que canto máis espectacular visualmente sea, o resto dache igual. Que haya luces, bailaríns, xente colgada. É que a min acórdame que eu vou aquí vou a romper, vou a ser sincero, nunca fun de orquestas. Nunca, foi algo que nunca me chamou. A min gustábame un grupo, pero non me gustaba a orquesta. A miña muller sempre foi de orquestas, o típico, unha rapaza que hasta subía ao palco da París de Noia, bueno. Eu teño ido algunha con ela. E de ir e velo, fóramos a ver a Panorama en Boiro, eu dicíalle, pero cando van a tocar a canción de verdade? O sea, donde está o apartado musical? A min pareceme moi ben que o tipo ese este dendo voltas. Pero levan 5 cancións e tocaron 30 segundos de cada unha. Estribillos. Exacto, en plan, van a acabar algunha... Eu dixenlle literalmente, levaba un rato e digolle, cando van a acabar unha canción? O sea, eu pensaba que as orquestas eran música, non isto. Non o Circo do Sol. Eu viña a ver unha orquesta. E diceme, non, é que isto é así. A ver, non, despois hai esta que sí que toca e esta... Pero non, isto a maior... As boas son así. E digo, coño, entón non estamos falando de música. Estamos falando de un espectáculo, un entretemento visual, audiovisual, pero non música. Eu non... Cheguei a un punto que non cataloguei o que estaba vendo como un concerto. Porque non o era. É un concerto, espero disfrutar da música. Que me metes máis barraballada visual, que me metes luces, metesme alguén bailando, metesme piruetas, vale, comprocho. Pero eu pensei que o que viña a ver era música para bailar ou para disfrutar da verbena. Pero non iso. E sí que foi algo que me chamou moito a atención, sin ser unha persona asido das orquestas, podía pasar por algunha. É iso, que che poñan a grande, que diste, mi maestea, que está petando ahora mesmo, tal, non sei que, vas vela, e non hai música. Non lle dan importancia á música. E chamoume moitísimo a atención. E, sen embargo, despois vi as que máis empezaban a sonar, cando empezou a sonar o Combo Dominicano, por exemplo, era porque se dedicaban a cantar e a bailar. Pero cantar e bailar. Entón digo, a ver, se querías destacar como orquesta, tiñas que facer música. Que me chamaba a atención. E despois, entendo, falábamos antes, cando estábamos antes de comezar, de Corrubedo. Hoxe fun a Corrubedo no traballo, porque agora ven unha festa ali en Corrubedo que adornan todo con flores e tal, fixeronnos unha encarga de un produto. E o señor decíame, a min quedanme como moito 3 anos.
e este barco non hai quen o colla. É iso un problema. O dis Porque pola estamos comisión de perdendo... festas e cosas así. Exacto. Estamos... A ver, Corrubedo xa falaba con Gabi antes. Corrubedo é unha zona onde se move turista. Se vas no inverno a Corrubedo non hai nadie. Entón, dos poucos que hai, ninguén lle interesa montar as festas. Porque é un sinceramente, é un marrón. E Sí. nun pobo é un marrón moi grande, porque non é teño este presuposto que me dá o concello e vou montar a festa. Non, é con este pouco presuposto que podo sacar daqui, mais o que teño que ir porta por porta aos veciños. Os veciños non lle gusta que lle vayan pedir cartos á porta, ainda que sea teu veciño para montar unha festa para todos. Non lle gusta, a ver, seamos sinceros. Todos din, joder, xa estamos da comisión aquí. Que despois é pa o teu pobo, para darlle vida, porque despois gustache ir ver, e gustache que haia, porque cando non haia, dirás, joder, que mira que merda que se acabou, Sí. antes o que tiñamos, antes o que... Xa, pero que cada vez que viña á porta era, joder, xa está aquí o da comisión. Entón eu entendo que é un traballo moi duro. Eu, sinceramente, é un traballo que non sería capaz de facer. Eu de ir porta por porta, a min pareceme un dos traballos máis complicados de todos. O sea, pareceme complicadísimo, é máis para pedir cartos. Sí, pero igual se Entón, pode facer cousas como comentaba antes Gabi, máis pequenas, máis que poden ser máis underground, ou non claro, necesariamente, máis diversas tamén, porque ao Pero final... aí a idiosincrasia galega é onde xoga o papel de si o pobo do lado levou a panorama, nós non podemos quedar entón é unha roda de vamos a ver sí. que renomes e que canto máis Un grande, pobo, e a aí actuación máis grande. promotores de orquesta facendo así, sí, eu che vou facer Pero, O sea, pero iso é... Quero pensar que chegará ao punto, polo menos en certas localizacións, que eu penso que si un pobo do lado colle e di, bueno, pois mira, xuntámonos 10 colegas xa máis xóvenes do pobo, que seamos sempre daqui, que teñen que ter desparpajo, teñen que ser xente que lle sea fácil falar e pedir e tal. É dicir, vámoslo organizar nós. O que se vai a contratar, vámoslo contratar nós. Mirar este evento ou esta empresa de onde ven? Quen o... Bueno, o que é complicado ver é o que nos complica... Quen o financia? De onde ven? Ven de aquí, pois isto non me interesa porque eu non quero isto na miña festa. Eso é moi complicado, porque é fácil decilo, é fácil criticalo, pero eu non me vería capaz de facelo, sabes? Bueno, Hasta que alguén rompa o molde e diga, no, mira, eu sei, por exemplo, a orquesta deste home pois está fora dos esquemas e, sin embargo, fai un festón que dices, pois mira, contratamos a este, pero contratámoslo nós. Non vamos a coller a alguén, un promotor que non lo contrate, que non sei que. Facémolo nós. E a partir de aí é onde empezaría, creo, a revolución, non? Facelo un mesmo. eu creo que isto é unha burbulla que vai estupar e vamos ver como estopa, porque xa estamos vendo que cada vez hai máis comisións que se saen do rollo de non querer traballar con promotores de orquesta. E tanto algunhas que xa nos contrataron coa Neverloura e que xa nos contaron o seu caso, pois pola zona de preto de Noia ou por aí, como aquí en Vigo. Entón, eu creo que é algo que se vai dar, que moita xente nova ou que morre a festa, ou a xente nova que o colla, habrá evidentemente que nos queiran seguir confiando no seu organizador da festa ou tal, e siga todo igual, pero penso que unha burbulla que pouco a pouco vai a reventar. Sí, porque a parte tamén o rural vai esmorecendo, en plan de cada vez os povos van sendo abandonados, cada vez que menos xente que aporte. Tamén ao mellor, para o mellor 5 ou 6 persoas maiores que, pois o mellor non precisan unha discoteca estratosférica nas festas, o mellor cunha banda con música tradicional chegalle. Pero iso, a burbulla vai estourar por si só, así ou si, simplemente por relevo xeracional. Porque os concellos, sobre todo os do interior, están cada vez máis baleiros e do mesmo xeito xa non se recolle o diñeiro que había antes. Non, a xente cada vez costalle máis soltalo e despois que hai que invertir moitísimo tempo, porque para facer este cambio non é só, bueno, non vou organizar eu. O ideal sería falar con máximo número de veciños posibles para que sepan o que estás a facer. Porque non vale de nada, porque
sendo sinceros, a maioría non ten nin idea disto de non, é que este trapiche este fixo co... A maioría de xente non sabe nin como se organiza unha festa. Saben que aparece un cartel con orquestas, grupos, DJs e tal, da nada, porque hai unha comisión que o fixo, e a min pedironme 20 euros. A maioría da xente é iso, e entendo, porque é moito máis fácil dar 20 euros e esquecerte, que dicir, hostia, que está pasando cos meus 20 euros? Por onde van? Entón, o ideal sería eso, de explicar aos veciños, mira, pode ser que non sea tan espectacular como o pobo do lado, pero mira o que conseguimos nos conseguimos isto, que é unha festa propia, unha festa tal, e se nos esforzamos un pouco todo o mundo pasa ben. Se vas co ollo de, que isto xa é unha merda, vaiche parecer unha merda. Isto sempre puxen así. O que che entra nun sitio dicindo, que menuda merda tes aí, e ti aínda que yo queiras vender por ben, vaille parecer mal, o sea, non lle vai gustar nunca. Nunca vas a chegar a convencelo, porque el xa entrou dicindo que era mal. Mira, é que pois a primeira instancia porque teño moitos símiles co traballo. Eu vendo galiñas e polos. Tal cual. Entón a xente eu sei perfectamente cando podo convencer a un cliente e cando non. Cando un cliente me entra e me di, nada máis entrar, que pequenos son. Eu sei que esa persona moito que lle venda que os polos veñen ben, non os vai convencer. E, sen embargo, detrás ven unha señora que me di, a mí xa me puxaron 3 ovos. En plan... entón, onde está a vara de medir? A xente que che vai a decir que está mal, xa vai ca mentalidade que vai estar mal. E vai buscar o mal. Porque todo ten unha fuga por algún lado. Pero vai a ter a importancia que ti lle des. Entón, se ti vas ca mentalidade de pasalo ben, eres capaz de xuntar a xente e decir, vámonos pasar ben, pero bueno, é moito máis fácil facelo nun grupo reducido que non nun pobo inteiro. Hai que ter tempo. Deixando un pouco de lado, igual logo volvemos, o tema das verbenas. Antes se mencionou o Xabarín Club, este tipo de música un pouco experimental que se facía, que, bueno, a verdade é que creo que como herdanza un pouco, non sei se coincidía coa movida aquí en Vigo, que tivo os 80 na zona de Galicia en xeral, non sei se en Vigo en particular, que vos, pois, tanto Alexander como Gabi, pois, vos movíades máis por aquí, o Xabarín Clube, que tivo como para ser tan revolucionaria? Que aportou? Que significou para vos, no fondo? O neste caso para Gabi, o que se dedica profesionalmente a isto. Bueno, a movida viguesa realmente foi anterior ao Xabarín Clube. É certo que algún dos grupos da movida logo meteuse no Xabarín Clube. Pero a movida surdiu como moitos grupos por toda España cando comeza a transición, hai unha crise económica, chegan novas ideas de fora, pódense facer cousas que antes non deixaban facer. E como pasa en moitos sitios, en moitos lugares, estes momentos de transición, estes momentos de incertidume, pois dan lugar a cousas moi orixinais, moi novas, certo optimismo. Entón, pois, digamos, comenzan a xurdir grupos de punk, de techno, de pop, de rock, que antes, época de dictadura, non era imaginable, por onde xurde a movida viguesa. E quen diga que o comezo sería o accidente dos de Maricruz Soriano e los que afinan su piano, se converten en sinistro total despois do accidente. Pero bueno, estes grupos de movida viguesa eran, sobre todo, cantaban en castelán o galego era testemoñal. É verdade que tamén no ano 86, por exemplo, os Resentidos fan o himno da movida viguesa de Fai un sol de carallo, pero digamos, o galego na movida viguesa algo minoritario. Realmente é nos 90, cando xurde o movimento do Bravú, ese sí que incorporan masivamente o galego nas súas cancións. Pero é verdade que a movida viguesa e os grupos dos 80 van abrindo camiño, pouco a pouco. E logo eso, moitos se incorporan ao Xabarín Clube. Eu dende logo, por aquel entón xa tiña os meus aniños cando comezou o Xabarín Clube, pero a min as cancións é o que máis me gustaba. E Son Goku, claro. Son Goku... Os opening, ¿no? Pero bueno, eu ibaba porque se supuña que aquelo era un espacio infantil e me cantaban aquelas cousas que eu iba coreando e tal, e pasaba o bomba. Eu
quizás da miña favorita a de Víctor Coyote con Pode Ser, esa, digamos, teña memorizada. E logo tamén estaba en Siniestro Total, tuvo tamén un par de cancións. Estaba aquela surrealista de Carmiña Bacaloura, que non se sabía moi ben o que era, pero bueno. Para min, digamos que foi como un impacto, por así decirlo, porque era un mundo que descoñecía por completo. Que todo o mundo aquí as coñece, son como himnos, é Sí. unha cousa... Eu estou de acordo que Son Goku e o Xabarín Clube fixeron máis polo galego que todas as políticas da Sí, Xunta. sí. Ujú. Eu que xa non son, eu son dos 90, xa non son dos 80. Eu o da movida nin idea, porque non son nin de Vigo nin dos 80, así que eso nin. Pero do Xabarín sí, o sea, eu crecín co Xabarín, a min de pequeno traumatizoume Carmiña Bacaloura. Hai unha xeración aí os do 90 que Carmiña Bacaloura dábanos pánico, era unha canción siniestra canto menos, As pero miñas despois fauces van te asustar. pero aparte era a cadencia da música, o sonido que tiña, era todo acompañaba que fora a paleta de cores que tiña, todo acompañaba a que sí, era unha canción infantil sobre un grilo e unha bacaloura, pero a un neno que non entendía moi ben o que estaba vendo non lle estaba agradando á vista, nin ao son. Penso que eso é algo que ten en común moitos da miña xeración. Pero bueno, dito, tamén tiñamos xente de aquí do lado. Eu sempre teño Heredeiros da Cruz, que debe de ser do máis coñecido en Galiza tamén a hora Buxa. do rock en galego. Tiñan o de Iscallelura, a de Churras Churras e todo isto. Que jalo Entón, que era o que Xabarín jalo, Clube. claro. Entón, eu penso, para min, esa sería unha verdadeira época dorada da música en galego, porque aparte, un estilo musical totalmente diferente ao da agora, escoitabas rock, escoitabas, bueno, falábamos o Bravú e todo isto era dáballe outra personalidade. Si, o Xabarín, eu son dos, xa na miña xeración xa se estaba perdendo o galego, penso que a pouca resistencia que estamos foi gracias ao Xabarín. Sí, estou totalmente de acordo en que o Xabarín foi a mellor campaña que pudo haber de dinamización do galego. Dende logo, convencidísimo. E o Xabarín marcou a toda unha xeración e penso que poucos programas de debuxos ou de infantís tuveron tanto arraigo, xa non só no país, sino quizáis en todo o Estado español, como pode ser o Xabarín Club, o caso noso, o do Xabarín. O Xabarín a min marcoume profundamente, a min e a todos os meus colegas, os bacalouras. Xa digo que nos ensaiábamos parábamos a ver o Xabarín, e xa de antes mirábamos o Xabarín. Eu teño o meu carné de socio do Xabarín. E o Xabarín demostrou que os nenos non son parvos e as nenas non son parvas. Ou seja, tiña unhas letras tremendas e a mellor, aínda que ti de neno, falo do apartado musical do Xabarín, e aínda que a mellor ti de neno non entendas de todo, tampouco es parvo. Eu tamén entendía, sendo un neno, certas cousas. Eu entendía a historia do San Cristán de Basán, de que querían plantar unha planta petrolífera na leira, que absurdo, pero da igual, entendía o fondo, era unha puncallada. Eu entendía cando na de Siniestro, que por certo somos moi fans de Siniestro, os bacalouros, quizáis ese é o grupo que teñamos en común os catro, que máis nos cunde. A letra de Onde va rapaz é preciosa, é unha burrada. Cando nun programa infantil que digan directamente, ás veces como era? A veces non sei que podo facer sen nada que gañar e todo por perder. Ás veces non sei que máis facer, se de vello son como vos é mellor morrer. Poesía! Eso nun programa infantil
pareceme increíble. A min encantábame Carmiña Bacaloura. A min Carmiña Bacaloura pareceme o Bohemian Rhapsody galego. Pareceme increíble visualmente, pareceme unha fumada que nun programa infantil meteran unha canción de free jazz, que é unha animalada, porque é directamente disonancias todo o rato, e é unha cousa que non é agradable. É que a máis original de Oído non é todas. agradable, pero musicalmente é super interesante. Visualmente era super interesante e despois cando rompe no retrouso toda esa tetricidade no retrouso cando rompía e aí entraba a armonía e a melodía tiña sentido do de Carmiña Bacaloura fai ben dan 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 é casi cántrico. A mí Carmiña Bacaloura parece versionamos a Orquesta Neverland. O Sí. momento tétrico do Pero concerto. bueno, que eu entendo que é o que querían conseguir. A un público infantil, evidentemente, tanto caos sonoro, contratempos, tanto... choca moitísimo. Entón, nun neno consegue caos, en plan, non estou entendendo nada, pero, sin embargo, despois analízalo desde un punto de vista un adolescente ou un adulto e di, hostia, vale, é que isto está sendo unha burrada. A min o que me daba medo, que me lembro, é o momento de non todo o que parece que se xira a rapaza e de repente a cabeza dun porco. Ese momento sigue cando vi por primeira vez. Un pouco así, en plan, pero tiña cousas interesantísimas. Sí. E as pezas eran temazos. Non, Había non de había todo, medo a arriscar. No, Non había medo. era super No, original. Os Acórdame vídeos eran... incluso os de Cusundulola Radio, Sí, que tocaban reggae. sí. E aparte era portugués ou brasileiro. Sí, Era tamén, digamos, unha das letras máis orixinais. Vamos, metían... estase ben na radio, non? Sí, está ben na radio. Desde a música tradicional galega, que tamén meteron, cancións así máis ou mellor máis infantís, pero logo tamén cousas máis adultas. Metían rock, metían punk, metían estilos moi Non, diferentes. é que para nós, a nosa música infantil era iso. Era o rock do Xabarín, era o punk do Xabarín, era o jazz do Xabarín. Era a nosa música infantil. Eu non recordo tanta música infantil propiamente dita como Bueno, e cancións do os opening Xabarín. dos dibuxos, ¿no? Porque creo que en moitas ocasións se adaptaba a galego, ¿no? Sí. As músicas. Sí, e facíase magistralmente. Era unha maravilla. Estou pensando Era na de unha Son maravilla. Goku. Na de Son Goku, que fai pouco nun concurso xaponés, creo que levou un premio un rapaz que interpretou a melodía de Son Goku en galego e os xaponeses fliparon. Soame algo, sí. Nós, De por feito- exemplo, coa Neverloura votamos a de Dragon Ball Z, que é un pouco a máis mítica, que é a de nada, Sí, estou Estou disposto. Esa disposto a está todo. guai, pero hai unha que era, creo que a intro de Dragon Ball GT, creo que era... A de síntome atraído polo teu sorriso. Debo decir É das mellores baladas do mundo, tío. esa Unha canción burra. na nosa boda, na miña boda, James Meseu, entramos no salón cantando esa canción. En É que é galego. un... En galego, sí, en galego. Bueno, fixemos un poquinho de playback, pero A letra en galego que lle fixeron a esa introdución é unha preciosidade, é unha É burrada buenísimo. bonita que lles quedou. Xa a tema, porque musicalmente o tema é moi bonito, pero a letra non sei quen foi quen lle fixo esa letra, pero a letra é increíble, é preciosa. E o Xabarín desbordaba a originalidade, desbordaba a creatividade, desbordaba a poesía, desbordaba... era increíble. Os 80 eu non os vivín, eu non son vello, pero non son tan vello, son do 92. Non. Culpable, eu No. son do 75. eu os vivín todos, case. Sí. Eu os 80 non me cadraron, eu nací no 92. Penso que os 80, dende sen vivilos, é unha época un pouco sobrevalorada pola nostalgia. A ver, Os- a nostalgia da infancia é, digamos, algo recurrente en todas as xeracións, eso para empezar. Eu creo que os 80 eran, digamos, despois do que pasaran os nosos pais, en plan de que viñan da dictadura, ou eso Claro. como que era unha ventá O aberta. boom, Entón de aí pronto, entrou de todo. Claro, Porque non sí, había tamén límite porque viñamos de ter reconocer que os- demasiado límite. sí.
Pero eu creo que, por Sí, exemplo, é verdade que os 80 tuveron momentos... un dos elementos que acabou coa movida viguesa foron as drogas. Nos 80 E a moitos movida en xeral, músicos en e todas eso partes. Sí. morreron apodecidos pola heroína. os 80 téñense como un pouco nun altar musical. E sendo un pouco críticos, non era para tanto. A min, por exemplo, resulta moitísimo máis interesante a música dos anos 60 ou dos 70 que dos 80. Nos 80 sí que é certo que hubo un boom na experimentación, pero tamén penso que hubo unha regresión, por exemplo, na calidade das grabacións de moitos grupos. Empezaron a meterse os míticas, por exemplo, notase moitísimo nas baterías, que era todo un rollo pregrabado, cutre. Eh, non é... Que pasa? Que, bueno, falo desde o punto de vista de alguén que naceu nos 90. A mellor se hubiera vivido os 80 diría, wow, os 80, que guai. Pero é como... Hai como a veces unha nostalgia de xente que non viviu os 80 e que ten como os 80 moi idealizados. E eu musicalmente ten cousas moi guais, xa vos digo que un dos meus grupos favoritos é Siniestro Total, pero non é unha época que lle teña especial. E penso que eso vale moi ben para introducir que aínda que o Xabarín estivo moi guai e a todos nos marcou e a min por lo menos define como a música que fago, tamén xa pasaron. O digo porque é unha mítica conversa que sempre temos de o Xabarín, neses tempos o A ver, Xabarín, o Xabarín. o que lle E claro, faltou ao ata que Xabarín punto estamos caendo no erro de sí, foi moi guai, pero xa, xa pasou. pero Porque bueno, o queren que lle como faltou ao retomalo. Xabarín foi continuidade realmente. Se realmente no Xabarín houberan continuado metendo grupos, cancións novas, pero que quedou no que quedou. Sí, se lo cargaron. O sea, quero dicir, é Sí, sí, verdade. sí, directamente. Clausuraron adrede. Pero, fora de que evidentemente eso foi un erro, non seguir dándolle bombo ao Xabarín, quizáis non deberíamos tampouco de anclarnos, o digo como persona No pasado. superfan do Xabarín, no rollo de o Xabarín e volver sempre ao Xabarín. Que eu sempre Claro. toco pezas do Xabarín, senón que a día de hoxe, aínda que non nos toque na nostalgia e na fibra de como era o rollo do Xabarín, a día de hoxe hai proxectos que cantan en galego e que é moi interesante e o mellor hai que darlles esa visibilidade e ese apoio. O Xabarín o mellor podría resurdir no seu momento. Nos hai Pero poucos precisamente, sacadores. se houvese un Xabarín, esas novas propostas, esos novos grupos que están soando agora, os tería unha plataforma, un altofalante que lle dese maior ámbito, pero Sí. Pero non vexo que a solución sexa o que se pretende facer como agora, que o Xabarín, se volta o Xabarín, aínda que volte con novidade, vai nos importar a nós que non o vamos a ver realmente. Se sale agora o Xabarín, nós non vamos a ver. E a xente nova non vai dicir, o Xabarín, hai que... No, porque eles non saben o que é o Xabarín. Saberán de que seu tío, o seu pai ou tal, lle dixo, había na miña época algo que chamaba o Xabarín. Pero non vai a pegar ese boom que a xente pensa que vai pegar porque lle gustaba el de pequeno. Que eu penso que eso, a nostalgia xoga moi en nosa contra nese sentido. Eu non voltaría ao Xabarín, porque non ten sentido. Ou se o voltaría, non o faría como, volta de Xabarín. Non, porque só me interesaba ya ao meu eu de 6 anos, de 12 anos, de 10, porque era, tamén se adita, era a única plataforma onde podías ver algo de anime. Porque moi poucos sitios podías ver algo de anime. E aí podías ver Dragon Ball, podías ver Zatch Bell, podías ver unha chea de cousas que non se vían en outros lados. E aparte de a música do Xabarín, de vosa infancia, bueno, sodes de distintas xeracións máis ou menos, que música, con que música vos criaches en cada caso? pues mira, eu Ui, que caras! Non, cando me toque falo. é que realmente tuve a miña época de música folk e música céltica, alá polos 90. Pero desde os 80 en adiante, o que me tuvo acompañado desde o comezo hasta que se disolveron fai un par de anos, Siniestro Total. Para min, digamos que foi o grupo que marcou a miña, digamos, vida musical, máis aló de que gustame o mellor tamén, toco, moito jazz ou outros xéneros, pero digamos que o Siniestro Total foi unha constante. Que guai. Pois eu tuve a sorte
de que meu pai era unha persoa que lle gustaba a música. Entón eu criei-me con cassettes grabados, algún CD de Halloween, da CDC, Mónica Naranjo, Kim Barreiros, El Divo, verbena de non sei donde. O sea, meu pai gustaba a música. Entón eu escoitaba absolutamente de todo. Pero de todo. O que pillara meu pai pola casa é o que se poñía. A min flipábame. E agora é verdade que agora decántome moito polo tema... Son bastante metaleiro, rock, metalcore... Depende un poquinho como este, pero sí que tamén grazas a meu pai, supoño, son unha persoa que tampouco son dos de, é que isto é unha merda, non, eu escoito de todo. Sei que cada estilo ten o seu momento. É o típico exemplo que parece absurdo cando se di, o reggaetón é unha merda. Digo, pois eu supongo a discoteca eu quero escoitar reggaetón porque eu bailo. Sabes? E gústame moverme co reggaetón, non me gusta mover... cada música ten que ter o seu espazo. Eu, se me quero poñer sentimental ou que estou nun momento triste, non me vou a poñer unha canción de reggaetón. Ou na casa mesmo non me vou a poñer reggaetón. Pero entendo que ten o seu momento e non vou a dicir, menuda merda. E está ben, supoño que será son un pouco... musicalmente. Sí, supoño que son un pouco herdanza diso de... Bueno, a canción de Eloís recórdoa con moitísima nostalgia por meu pai. Quero romper unha... Había un disco que me marcou especialmente comprado nun supermercado de aquí hai moitos anos, que era, non sei se alguén o coñece, nin eu coñecía, o Goku Maquinero. Ostras. Coñezo. Dios, por fin encontro alguén que coñece Goku Maquinero, por favor. Íbamos con ese disco, era música tecno machaquenta con letras de Dragon Ball inventados por non sei quen. O sea, ouro puro. Recomendo que busquedes. Eu lembro que o escoitei nunha viaxe que fixemos de 2 horas e pico e tuvémolo na radio do coche. É que aparte chamas así, creo que podes topar por internet. Se pos Goku Maquinero, Seguramente aparece. saecho disco. Sí, basicamente eso. Moito metal, moito rock. Despois tuve a miña etapa un pouco de rap e tal, pero... Está o acabei disco nas completo en orixes. YouTube, por se te sintes nostálxico. Por eso, se alguén lle quere botar unha ollada, eu non sei por qué, pero penso que algunha canción vai acabar en Everloura. Non sei do Goku Maquinero ese, pero o Eloís botámola. O Eloís botámola. Temazo. Que temazo. Eu fui un caso curioso. Por qué? Porque meus pais, os meus irmáns son moito máis maiores que a min. O sea, eu viñen de rebote. Moi de rebote, vale? Os pais son eran maior. Eu lévome... eu teño agora 34, meu irmán ten 50 anos. Entón, eu cando era pequeno tamén escoitaba casetes. E escoitaba os casetes das cintas de meu irmán e das cintas do meu pai. Entón, do meu pai escoitaba grupos que me encantaban de pequeno e quizáis se teño que escoller un, eu escoitaba moito os Beatles, porque meu pai escoitaba os Beatles. Eu escoitaba os Brincos, porque meu pai escoitaba os Brincos. Son grupazos. Pero se teño que escoller un, escollería os Pequeniques. Era un grupo de música instrumental dos anos 60, español, e é unha burrada, é precioso. O sea, os discos dos Pequeniques son super bonitos. Polo meu pai me quedaría cos Pequeniques. Por parte do meu irmán, aí onde chuchei o rollo da movida dos anos 80. E por parte do meu irmán, quédome moi a miña vergonza. Porque aquí vimos a decir que escoitaba así, digo, pois eu escoitaba e cantábame Hombres G. Bueno, home. Cantábame Hombres G. Escoitamos, pero non xogamos. A dos polvos pica pica, pois... Sí, eu berro sufre mamón, así que non pasa nada. A ver, ahora podemos xogar todos, porque unha das curiosidades que tiña eu por aí que preguntarvos era placeres culpables. Agora sei o de Gabi, que son... No, teño os peores. Pero
por un lado eso, pero por outro tamén outros grupos de punk, como por exemplo, eu por as cintas de mi irmán escoitaba Barricada. E me acordo unha anécdota moi graciosa que cando éramos uns nenos estaba en cando tes 5 anos, que é o que se chama, non sei, infantil, Sí, da que chamaban párvulos. os parvulitos. Vale, pois cando tiña 5 anos, a profe de infantil dixera traede unha cinta dun grupo que vos guste e vamos a escoitar música. E eu teño recordo de poñer a cinta de Barricada nos parvulitos coa canción de Ocupación, e todos os nenos bailando. E despois, cando fun medrando, claro, bueno, eso, polo meu irmán toda a movida dos, tamén coñecín Siniestro, tamén coñecín Golpes Bajos, tamén, os grupos da movida coñecinos polo meu irmán. Polo meu pai coñecín un pouco a música dos anos 60 e 70. Os Brincos, os Pequeniques, Triana, a meu pai encantáballe Triana. Bueno, E despois chegaron os 2000. E claro, amigo, eso non quen se resistía aos Caribe Mix. Sabes, nos 2000 chegou King África, chegou El Camaleón, chegou David Civera, chegou todo este rollo, tamén escoitaba deso. Entón, ao mellor, eu me acordo que facía as miñas cintas para levar no coche, e facía cintas con cancións que me gustaban. E as miñas cintas era unha canción de Los Brincos, seguida do mellor dunha de Golpes Bajos, de seguida de La Mayonesa. Era o que e poñía pegatinitas. Traíanche como pegatinitas o Sí. dedo das cintas. E entón podía cinta Gabi. Entón para ir á aldea, pois poñíamos a miña cinta de música. E despois, cando fun medrando, claro, chegou a adolescencia e entrei no rock e no metal. Aí empecé a escoitar, foi cando coñecín a Víctor e bueno, compañeros da miña banda, os coñecía de antes, porque nos coñecemos en do cole, xa vos digo, pero aquí en Vigo había un ambiente moi guai da música metal. E eu empezamos a escoitar moito metal, había unha sala que se chamaba Noeta, no final da travesía de Vigo, íbamos todas as findes a concertos. Aquí había máis grupos que personas, cada persona tiña mellor non sei cantos grupos de colegas que se juntaban, todos éramos horribles, un deses grupos horrorosos éramos os Bacalouras, que era curioso porque casi todos os grupos eran como super serios e facían metal, e nós facíamos o noso rollo un pouco así máis tirando un pouco máis cara ao bravú. Nada, escoitaba metal, escoitaba o metal canto máis sortera mellor. Era o metal que me cundía. Despois, tamén como estaba aprendendo a tocar a gaita, pois empezou a molarme moitísimo a música tradi. A música tradi, empecé a entrar na música tradi e a partir de aí, despois, unha vez pasas a adolescencia, pois xa escoitas, xa empecé a escoitar un pouco máis de todo. E evidentemente, claro, por suposto, o bravú. O bravú quizáis sexa o que máis marcou. Que, bueno, o bravú, aínda que ten que ver co xabarín, non é o mesmo. O bravú, como di Xurxo Souto, é cando chegaron as guitarras eléctricas ás aldeas. Entón hai grupos da movida bravú que non estaban no xabarín, ou que non participaron no xabarín. E o bravú non era un estilo tampouco, porque no bravú hai estilos moi diferentes. O bravú marca máis un movemento ou unha época. E ademais non se sabe exactamente que era bravú ou non. Por exemplo, case todo o mundo cando lle fala de Heredeiros da Cruz pensa, bravú. Os Heredeiros sempre renegaron do bravú. Nunca lles gustou que se lle metera na casilla do bravú. Son desa época tamén. Entón, bueno, non sei, o bravú foi un momento moi curioso, moi bonito, que penso que deixou unhas brasas moi fortes. Penso que Eu creo marcou. que realmente o principal mérito é que meteron masivamente o galego xa na música. Sí, Mientras antes aparecía aí moi tímidamente, agora xa meterno a saco. E eso tamén influenciou a hora de querer porque eu era na casa, era galego falante, pero a verdade é que co resto dos meus colegas falaban castelán. E penso que si nunca acordamos, en plan, cos Bacalouras, xa vos digo que éramos nenos cando empezamos, nunca acordamos, en plan, vamos facer cancións en galego, en castelán. No, saíronnos, facíamos algunha en castelán, pero a gran parte nos saían en galego. E penso que eso debemos
ao Xabarín que que dixéramos, no, temos que facelo así, queremos facelo así, debemos ao movemento Bravú. E a día de hoxe que escoito, pois, o que me cadre, non sei, non teño máis. Pero bueno, cando era adolescente tiña unhas melenazas e escutaba heavies e sí, escutaba máis metal. E para que non se perda o placer culpable de Alexander. O placer culpable. Uf. É que o problema é que non me sinto culpable, eh? A ver, pero Pero non hai nada que digas ti, isto podo evitar escoitalo se hai alguén ao lado, non vai a ser que me mire de reollo. no, a verdade é que non. Eu mira, fai uns meses estaba a voltas cun grupo de metal mongol, por chamalo algo, chamados De Who, de Who. The Who. É que ese E son a pasaron, hostia, tío. estuve con eles cerca dun mes, por exemplo, tal. Tive unha temporada de Enya, por exemplo. E acórdome que me chamaron de todo. A mí non deu igual, eh? A ver, é que eu, por exemplo, teño unha debilidade en certas épocas das cancións chorras. Canto máis chorras é a letra, por exemplo, as cancións non fumo nin fumei porros nunca, pero a mí as cancións de porros, de porreros e tal, sinto que debilidade por elas. Non sei por qué. A de Colacao, por exemplo, de Boyanka Costova, faime especial gracia, pero non sei por qué. Entón, é como o meu placer culpable. Escoito cando estou solo, cando me quero rir eu solo, igual me poño unha canción dese estilo. Que é algo que non escoitaría. Miña muller mírame raro cando se me Gusta esa pollo vendo eso. legalización. Claro. A de cannabis en A de calidad de escape. verdad. Claro, ves, de escape non escoito tanto, porque aparte esa está como máis asentada, non? Pero eu que sei, como é este, el mono fumón, que salía moito en Instagram. Esa puta canción, tío, tuve que escoitar inteiro porque digo, isto teño que escoitalo inteiro, tío. O puto mono, coñécela, entendo pola risa. A mí, eu cando escoitei en Instagram, me gusta fumar porros e la Coca-Cola, digo yo, bueno, habrá que escoitar isto. Bueno, ben. É unha declaración de intencións. Non te libras, Zupe, placer culpable. Uf, é que eu son estranxeira de aquí, entón Da igual. teño todos. Eu sempre digo que teño un pasado, porque eu cantaba copla e flamenco. Así que estou noutro espectro Pero completamente. eso non é nada culpable. Non. Sí, pero é verdade que o dis e a xente di, ah, Eso por un estigma, quizáis, Porque hai sí, cancións pode de ser. copla que son unha auténtica animalada. Sí, claro, é a poesía que podía facerse que escapaba á censura nos anos 50, sí. Pero sí, ese sería o meu placer culpable. E as cancións de coña tamén. Eu creo que podo recitar tranquilamente calquera canción de Lelutier, que son un grupo de Ah, humoristas argentinos. Moi bo. As podo recitar, pero con total naturalidade. É que o peor é que aprendémonos de Pepa, o sea, Sí, sí. pero Está a en segunda vez que hardware ya. escoitas xa sabes toda, tío, é increíble. Si ahora tal, vamos a pasar un pouco a preguntas un poquinho máis relacionadas co rol. Non moi técnicas, aquí non vai haber. Podes contestalas con one shots. Porque unha das curiosidades que che tiña é, claro, vin que tes 3 agrupacións, aínda que, bueno, ahora sei que Neverloura non se escapa tanto e tal, pero máis ou menos coñeces as razas de fantasía, xa non só por rol, xa só por coñecemento de fantasía. Donde me situarías cada grupo? Cal sería de cada raza? Que guai. Que divertido. Vamos a ver. Os bacalouras son uns putos trasgos. Os bacalouras son Vino uns vir, trasgos. vino vir, pero desde que fixen a pregunta digo. Es que non hai duda. Non hai duda. Os bacalouras son uns trasgos. Os máis sí, bacalouras son uns trasgos. Sabes, mítica escena do libro del Hobbit, cando chegan
a unha cueva e aparece o rei Trasgo e tal, pois na adaptación que fixeron de peli de Peter Jackson, meteron como unha banda sonora de cando entra o rei Trasgo e todos os trasgos. Pois esa banda sonora seríamos os Bacalouras. A banda sonora de somos a banda dos trasgos. Ese somos os Bacalouras, fijo. Despois, os caruchos non vou decir que somos trasgos, claro. Trasgos, non orcos. Ollo, cuidado, Xa, claro. xa. Cuidado. Eu teño, a ver, Sí, somos... hai diferencia, entendemos a diferencia. Non É tipo somos Goblin, máis... sabes, non somos serios. No, aquí non hai Os disciplina orcos son máis militar. agudos, os orcos son máis graves. Sí, sí, sí. Os bacalouros cantando gutural poderían ser orcos. Eh, sí, os bacalouros trasgos, fijísimo. Os carunchos. Música atrás. A ver, que carallo de raza lle meto os carunchos? Estamos falando de raza ou de rol? Ah, claro. É diferente. Porque Bueno, él preguntó raza, pero si quieres dar clase tamén, eh? que preguntaches? Raza ou en plan ladrón ou tal, Eu ao sabes? principio preguntei raza. Si ti Raza, queres vale, decirme tamén clase, tamén cho come. Pero si, en Vale. principio o que falamos, trasnos, orcos, elfos, enanos, hobby, medianos... Sí, sí. Os Por carunchos exemplo, son hobbits, tío. é que... Os carunchos son hobbits. É a miña raza favorita, Os hobbits. Me parece... Porque creo que é a raza co que máis debería un de sentirse identificado. E as letras dos carunchos e como o carunchos son moi costumbristas tamén e son hobbits. O mellor estou tirando moito o rollo de imaginario de Tolkien, que é o que teño, porque de Tolkien sí que soy friki, aínda que non xogue a tanto a Dragones e Mazmorras, pero si podo usar as razas do A mundo ver, ten as razas Son as básicas do básicas mundo de realmente, non hai fantasía, ou moito... seja... carunchos son hobbits. Claramente, medianos. Pura e duramente. Cantándolle a natureza e a... Sí, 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 sí. E a boa comida É e o bebida. costumismo. Bueno, teñen letras profundas, os carunchos tamén, pero os identifico moito cos hobbits, co rollo hobbit. Non é ese rollo élfico, dende logo. Non é folky, non é o rollo... No, son hobbits. Vale. Os elfos son iguais. Sí, os elfos... Sí, gustame moito eso. E Neverloura? Neverloura es la compañía del anillo, joder, ahí hay de todo. Neverloura es la compañía, o sea, en plan, yendo a Mordor a tocar a Riancho. Punto sola. Gustamos, sí. Diciendo, joder, cal nos metimos, tenemos a nuestro gato, tenemos a nuestro tal, tenemos a los dos que están a protestar, tenemos a la compañía. Pero si tuviera que escoller de raza, non sei. Es que seríamos tamén trasgos. Seríamos tamén trasgos, a verdad. Non sabría dicirche outra raza diferente dos bacalouros porque somos a mesma xente. Realmente o da Neverloura nace de Never e Loura por os bacalouras e Neverside. Neverside era un grupo de metal que colegas nosos de sempre, e os bacalouros somos os 4 de sempre, que tocábamos sempre xuntos nunha data nos concertos que se facían no Castro e sempre éramos nós os dous, os bacalouras e Neverside. E ata que un ano decidimos, vamos a xuntarnos e tocar os dous grupos a vez. E que facemos? Pois o que queiramos, pezas. Vamos a tocar eso, la mayonesa, e vamos a tocar esta, e vamos a tocar tal, e vamos a ir como se fóramos unha orquesta e nos vamos chamar Orquesta Neverloura. E o que empezou como a coña se nos foi das mans. Pero somos a mesma xente, ao fin e ao cabo, entón non sabría atribuirlle outra raza. Elfos, dende logo, no. Diría humano. Por cambiar un pouco, diría humano. Sería un pouco... Pola adaptabilidade dos humanos, non? Enanos está guapo decir que somos enanos. Porque é como coller todo o demais e facelo máis duro. Sí, non somos así, pero non somos moi codiciosos tampouco. Entón non sei. Creo
creo que me quedaría cos humanos, Ainda que sería máis gracioso dicir enanos, quédome cos humanos para Neverlower. Podía de ser doppelgangers, que tomades a apariencia dos de Bacaloura, Eso que un cambiaformas? Sí. Ah, si está na parrilla. A ver, dime cales son, porque claro, que opcións teño? Tes desde descendentes de infernales, desde anxos, No, Anxos xente Anxos no. águia, Clarísimo. xente... Tes o que ti queiras, que te podas imaginar, penso que pode entrar dentro do... Pero bueno, os básicos son os elfos, os humanos, Sí, os ananos e os hobbits. orcos, Orcos e trasnos. Son orcos os básicos. trasnos, Logo, ananos evidentemente, foron medianos. engadindo máis. Pero bueno, xa meterse, eu que sei, en É que minotauros, entras en un mundo centauros... de... Sí, moi sí. má. É que tes o que Má. queiras. O que Sí, queiras. logo tes dracónidos e cousas así máis Sí. exóticas. Non somos tan impoñentes. Pero dos cambiaformas moloume, polo tema de que, porque a Neverloura, cando subimos, ainda que notase que é moi de coña ou tal, subimos como moi altaneros e como en rollo, como moi, vamos a creernos lo que somos, como, vamos a ver si, ahora se cambiamos un pouco o vestuario, pero antes levábamos, nos engobinábamos el pelo todo, gafas doradas, con cadenas de oro e íbamos así, entón, o de cambiaformas molábame. É que porque se metín razas de D&D, porque estou vendo totalmente o escuadrón de Ginyu. Que se creían moito máis do que eran de Dragon Ball. Todas cas súas poses e... As forzas Freezer eran. As forzas especiais. As forzas especiais de Freezer. Estabas imaginando entrando así a orquesta. Agora ten unha idea nova. Para os Pa concertos adorno. desta xira usamos un cartaz que era collimos a bola, o radar das bolas do dragón e puxemos os concellos. Nosotros íbamos tocar como se foran bolas de dragón, en plan así despois, e a seguinte imaxe de Bulma ou non sei que co radar e dicir que boa idea tiveron. En plan que en vez das bolas do dragón, onde vamos tocar? Está chulo. E creo que xa me dixeches unha, que sería a raza, pero se tiveras que crear a túa persoaxe no mundo de fantasía, entendo que é un mediano, e que clase serías? Mellor no mundo de fantasía, aínda que eu me identifique máis cun mediano, me apetece ser outra cousa. Pero eu quero Gabi. Que é Gabi no mundo de fantasía? Isto é diferente, porque a mí Claro. Eu sei que por crear podes crear o que te queiras, pero con que te identificas? Se dis... Eu entendo que ti podes ser... Queira ser un aventureiro super eficaz, pero... Se ti foras un personaxe do mundo de fantasía... Sí, eso é diferente, claro. Se eu fora un personaxe do mundo de fantasía sería un hobbit, claro e duramente. Durísimo. Hobbit. Un Un hobbit granxeiro. e de clase pardo. Que cabo e o son. E o resto? Porque Alexandre? boa pregunta. Claro, ahora vai... Hostia, Bueno, que cabronada. O resto dos meus compañeiros. No. Eso gustame tamén. Alexandre, bueno, pero... Non vos desbloqueado. Sí, gustame moito eso, No, o resto era vos. Vai tomando nota. No, decide vos. Este é un orco de Mordor, no. Decide vos, que sobe. Nada. Bueno, eu... Quizáis encantan os ananos. Teño pouco deles, pero bueno. Eu me identificaría cun enano e o mellor eso, un bardo, pero bueno, un bardo nun sentido amplo, un enxeneiro, ou un erudito, Ostras, unha clase e un enxeñeiro. Sí, hai artífice, É que bardo, dependendo da clase, vai máis ao lado do musical. Tamén é home de espectáculo, un erudito, É que eu penso que igual acabamos tirando todo por bardo porque eu soy un puto charlatán. Pero... E de raza, que serías? A min, é que por apariencia ninguén me quita o anano. Barbudos... No. Penso que ninguén me pode quitar o anano de enriba. Eu non sei. De clase... Creo que fixen un test destos que sabían por aí e creo que me saiu maga.
Les di que porque son unha chapona, entón, sí, podría ser, posiblemente. É posiblemente un bárbaro. Un anano berserker destes. E de raza, eu tamén me identifico cos medianos, a verdade. Pois empates, 2 medianos e 2 ananos. E 2 ananos, xa temos a parte feita. Xa está. Ninguén chegaría á última estantería do super, pero vamos ben. E ti, Alexander, que xogaches máis o rol, que crees que música en xeral, ou música en galego en particular, que podería utilizarse para inspirar unha partida? Bueno, e ti, Gabi, podes participar, por suposto. Supoño que depende da Non da temática, partida, non? pero a ver, eu normalmente para acompañar partidas de rol prefiro a música instrumental. Ujú, Porque para min a música, o protagonismo ten que estar nos xogadores e nos persoaxes. ujú, Entón a música e outros atrezos teñen que ser algo accesorio, que non estorben a interpretación. ujú, Eso sí, hai momentos nos que o mellor, por exemplo, cando vai comenzar unha batalla ou tal, que podes meter unha canción ou incluso asociar a determinados persoaxes non xogadores determinadas cancións para que cando soe os xogadores a asocien. ujú. Pero, digamos, en xeral, como complemento de unha partida, música instrumental, que non soe tampouco demasiado forte para que non, digamos, estorbe. Distraiga. Ujú, E bueno, aí podes atopar para todos os xéneros. A día de hoxe hai, digamos, plataformas, incluso que xa fan tamén música para determinados ambientes, climatoloxía, escenarios medievais, escenarios futuristas, hai de todo. ujú. E ti adoitas a usar música nas túas partidas? Sí, o utilizo sobre todo para Vampiro e Mundo de Tebras. Acórdome que en Idade Oscura utilicei canto gregoriano pero bizantino, de monxes gregos, porque era en Constantinopla a aventura. Ajá. Entón, pois, collín bastante deso. Logo tamén collín parte da banda sonora de Conan o Bárbaro para determinados momentos. E con eso, pois, fun armando unha banda sonora para a partida. Ujú. Pois mira, aí tes un nicho de mercado tamén, Gabi, música para partidas. Nós moitas veces xuntámonos, pero non é rol. Bueno, sí que é rol, porque ao final facemos... O sea, non é rol como ao mellor está maldito que é rol, pero non roleamos, vale? Nós xogamos moito Catán, quedamos varios colegas que xogamos o Catán e facemos que somos nacións que estamos conquistando aí a illa de Catán e poñemos sempre unha playlist que é boísima, que buscades en YouTube música para sentirte como un villano del siglo XIX que va a ganar la guerra. Ese é o título, así, non? Se llama así, y sale una foto de un fulano así, de un villano así, de una pintura. Esta playlist, ¡pah!, es oro. Son todo piezas de música clásica. Pero es increíble, pasámoslo pipas. Pero dramáticas. Son todas intensitas, ¿eh? Pero pasámoslo moi ben. Hai que ver que agora te miro, que antes non te miraba só unha sombra. Así. Falo de Alexander. Hai outras veces que xogamos, poñemos, non é coña, a banda sonora do Señor dos Anéis. Que É moi está recorrido, sí. Pura e duramente, directamente. E eu algunha vez temos posto algún disco de Milladoiro. E ti, Destroy? O da música nas partidas a mí parece un puntazo xestionarlo ben, me parece complicado. Pero sí que eu na partida máis grande que estou dirixindo sí que teño como música para distintos ambientes cando están pois de mazmorreo hai unha tal, cando pasa algo un poquinho máis siniestro tal. Despois cada persoaxe, eu fago cos xogadores, cada persoaxe xogador ten a súa propia canción para cando teñen escenas individuais, en cando empeza a sonar esa canción saben que vai tocar a él, só a él. Useino cun flashback e tal. Comecei esa sesión todo o mundo esperaba seguir de mazmorreo e empezou soando a canción da comarca e era en plan, espera, por que soa isto? Hei de dicir que debido a que é unha campaña e teño uns amigos metido e tal,
cando chegaron ao primeiro bosco que se enfrentaron, non puden evitar poñer a canción de Numb, de Linkin Park, polo meme da pelea contra Gara, de Rock Lee contra Gara, e tuven ya que poñer pola gracia. Pero sí que estou totalmente de acordo con Alexander, que cero letra, unha música ambiental e que sea ambiente. Como moito eso, se queres marcar que acaba de haber algo importante, como unha pelexa que te vas a enfrentar a un boss ou tal, que sea algo que poda comezar algo estridente, pero que despois quede de fondo sempre. Que o bo que teñen certos programas é que ti podes individualmente regular a voz sen que lle moleste os demais. Que o baixo volumen non quer decir que cho baixe a ti, eso está moi ben. Que che den esas ferramentas. Está genial, pero a música sempre, no... Ainda que sea sin escollela, poñer unha calquera, pero sempre algo de fondo. Dalle un peso ás partidas super importante. Sí, a mí me parece igual, ainda que sexa de fondo, e sexa, bueno, dirixindo me custa máis. Me doy conta cando de pronto é como, por que está esta música tan animada? Non pode ser, se vos estou maltratando. Entón, iso sí me pasa, pero nas de terror, sobre todo, penso que é o que máis me mete. Máis que calquera, non sei, como que debe atacar algunha parte do cerebro que move outras cousas e é moi inmersivo. Sí. É que che cambia o tono. É mesmo para eso, para cambiar o tono. Igual antes de empezar a partida ou estás nun momento relaxado, a xente estáse como desviando un pouco, pos a música, pos ese tipo de música, a xente presta atención porque di, espera, que está pasando aquí? Estábamos de jajás hasta aí 2 segundos, que está pasando agora? E a música é un acompañante nas partidas de rol que para min é un imprescindible. Di, perdona. Non, digo eso. Sigues con a música. Por exemplo, así, barrendo para casa, eu xogo, lle está dirixindo unha campaña de D&D que se chama Nascente da Lamia, que, bueno, unha universidade máxica, tratando de meter aí a mitoloxía galega. Que música recomendaríades? Que tomamos nota nos tamén. Algún grupo, bueno, ou recomendacións que se vos ocurran? Luar na Lubre. Unha discografía bastante variada, eu creo que, digamos, colle o ambiente en Xebre e aparte, digamos, que se pode asociar a fantasía medieval. Sí. Quizáis non podamos usalo por temas de copyright, pero... Ese é o problema. Si é por temas de copyright, buscade un rollo que se chama Proxecto Trepia, que fan música, fan música tradicional galega e fan a libre de copyright e é como un rollo Proxecto Trepia. Que pasa? Que moitas pode ser que sexan cantadas, que sexan con letra. bueno. Si é por copyright e que vos preocupe eso e poidades empregalo, depende do contexto, podedes empregar algunhas grabacións que están libres de dereitos, como por exemplo as grabacións de Zanfona de Faustino Santalices, que son grabacións moi antigas e sonan super enxebres. Algúnas teñen, bueno, penso que a gran parte teñen voz, entón, porque son de Cantares de Cego. Entón, pero as grabacións son moi chulas. As grabacións non vai sonar moi ben, sona de disco de pizarra deste, pero eso estaba moi ben. Si o tema de dereitos dera, bueno, hai cousas que están libres de dereitos, pero que mellor rascan moito, porque as grabacións de recolleitas de gaiteiros e cousas así, dios, son grabacións de grabadora, eso é duro. Terías que maquealo, terías que empregalas e poñerlles, usalas para que sonen de fondo, poñéndolle un drone, un efecto así, outra música de fondo, porque si eso é o principal, rasca moito. Pero si dera igual o tema dos dereitos, eu diría Milladoiro. Porque ten moitas cousas moi variadas.
ten cancións máis oscuras, ten cancións máis alegres, ten cancións máis... E si non, e si é así moito máis ambiental, un grupo de agora, que é un grupazo, non moita xente coñece, pero é un grupazo, a min gustame moito, fai música ambiental, de feito. Chámanse Sangre de Muérdago. É unha burrada. Moitas teñen letra, a gran parte deles teñen letra. A mí gustame moito Sangre de Muérdago, é moi bonito. Fora do rol vos recomendo escoitar a Sangre de Muérdago, é moi emotivo, é un grupo moi chulo, é un pouco oscuro, pero... E despois está Moura. Moura fan música progresiva collendo moitos elementos da música tradicional galega. Podría cadrarche. Non sei, é o que se me ocurriu agora. Pois, pues, unha cheo, tomo Bueno. nota, Sí, sí, sí. Estou aquí apuntando, estou abrindo pestañas e cada unha cun... E se tiverades que decir un ser ou lenda mitolóxica para unha partida que vos gustaría xogar, galega, cal colleríades? Un ser ou criatura mitolóxica... Pero pode ser un clásico como a Santa Compaña, que sempre dá Para ser moitísimo ti, para ser un... pa xogala. Para interpretar o lobisome. Claro, un mundo onde che gustaría que estivese xogalo, que fose o antagonista principal ou que fose o eixe no que rota a partida. Lobisome. O lobisome. Bueno, sendo de mundo de Tebras, tampouco sei porque... Hai toda unha línea de xogo para interpretar lobisomes, pero eso, bueno, a Santa Compaña tamén, digamos que desde o punto de vista de Gruaiz Olvido, pois podería ser tamén... Que realmente todas as lendas galegas, bueno, poderíanse aplicar a mundo das Tebras, pero eso, buscando unha lenda que realmente me gustaría, o lobisón. O lobisome. Insisto. E ti gaviterías así algunha lenda ou ser mitolóxico que che diría, buah, A que min teñas debilidade? molaría meu huevo, é un ser mitolóxico que non está moi explotado, pero o concepto de ser mitolóxico encántame. Hai un que me mola polo medo que dai, polo tétrico que é, e hai outro que me mola polo molón que é, e é o Tronante. E o Tronante é como, sería o equivalente a unha especie de mago, pero un mago das tormentas que temos nas nosas lendas galegas, que supostamente é un pastor de nubes, basicamente, e viste como un Gandalf e vai montado nunha nube e el produce as tormentas. Unha nube que levanta mexando. É increíble. Mexando do vapor do seu mexo, crea unha nube, súbese nela e sube ao ceo e a partir de aí el é un pastor de nubes e crea tormentas. Ademais, vai coa cara chamuscada, toda así, e viste todo en farrapento, e leva un rollo Dim tamén, leva corvos con él. Pois, quero dicir que no xogo de Ars Mágica, o suplemento dedicado á Península Ibérica, o Tribunal de Iberia, pois hai unha orde dos tronantes, que son magos especializados na conxuración de tormentas e manipulación do clima. Ademais, na cultura galega, a tormenta ten un papel increíble, porque, quero dicir, a nós, ainda o falaba isto outro día con un colega, que claro, que dicía, nós non lle temos medo aos tronos, claro, pero que nós somos unha xeración que non tivo que ir traballar o monte cando había tormenta, pero os meus pais e xente, ainda os meus avós xa non viven, pero tiñanlle medo, auténtico pánico ás tormentas e aos tronos, e encendían velas na casa, e rezábase Santa Bárbara, e hai un montón de rezos tradicionais galegos polas tormentas. Hai un repique de campana especial que se chama o Tente Trono, que ten un ritmo especial que anunciaba cando había tormenta. Hai un montón de lendario coas tormentas que está moi chulo. Entón, apostaría polo Tronante, despois por Turbio a lavandeira. A imaxe dunha muller lavando unhas roupas ensangrentadas nun lavadeiro ou nun río me parece algo super turbio e tétrico e tamén me molaría.
Moi ben, Pois, pois vou lanzar agora, porque senón vou esquecelo. Aquí Esbardallando facemos unha cousiña que a última charla que fixemos, pois alguén fai unha pregunta a cegas para os seguintes que son entrevistados. Entón, temos non unha nin dúas, sino 3 preguntas. E vos Ah, podedes ir pensando cales son a que deixaredes os seguintes. As preguntas foron: a primeira, que crees que che aportaría ou aportou xogar a rol cando eras adolescente? Porque, bueno, pois a adolescencia con todo o que conlleva. claro. Eu, principalmente, xa mo tiñen preguntado unha vez que máis aportou o rol, pois foi o rol, pois sobre todo amigos. Moitos dos amigos que conservo coñecinos xogando ao rol. Pois mira, que maravilla. Gabi, se Aí, non xogaches moito, que crees que te podería ter aportado? Ainda que ti decías que o teu irmán sí que era máster, non sei se te colleu algunha vez por banda no seu momento. A vez estive a piques de empezar unha partida, pero non. Nunca xoguei unha partida desto de campaña, sabes, isto de xuntarse varios días e no, no, as veces que xoguei foron partidas de rol dun día. Pero ao mellor despois xogo e teño unhas sensacións que diferentes ás que espero, pero eu diría que se tivera que dicir algo é creatividade. Mm, Me parece como un rollo de potenciar a sí. creatividade e a capacidade teatral tremendo. A segunda pregunta, que, bueno, a anterior charla foi sobre educación, e, bueno, pois se falou de educación para os nenos e as nenas. É dicir, pensando en fillos, sobriños, infantes en xeral no voso entorno, xogastedes algunha vez o rol, ou, bueno, os xogos de mesa tamén podería ser, porque ademais se poden rolear, eh, con eles, con nenos e nenas, se non vos atreveríades, e por qué? Ti tamén, Destroy, que tes nenas en casa, podes contar a túa experiencia. Bueno, pois eu debo dicir que sí. En concreto, co fillo dun amigo meu que este ano cumple 20 anos, pero desde que era pequeno, pois eu visitaba a miúdo, moitas veces xogamos xuntos, e unha das cousas que quería facer cando tuvese suficiente idade, pois era dirixirlle unha campaña de rol. Aficionei no O Señor dos Anéis, é un Mm. xogo que lle gusta moito. Bueno, inda que agora é un rapaz máis de videoxogos, pois moitas veces cando nos xuntamos os amigos tal, tamén se une ás partidas. E a Así que experiencia ben. de algún xeito eduqueino no rol. Ah, mira, que ben, que bonito. Logo teño unha primiña pequena, pero esta de momento non lle interesa. Aí que lle parece moi aburrido, que non Bueno, pouco a pouco. de momento está aínda acaba de cumprir os 10, así que ainda queda tempo. eu as dúas que teño son pequenas, que a maior podería ir tanteando algo, pero vai cumprir 6 anos agora, a outra ten 2, non, casi ni me No, fala, a así que pequena sí, a pequena. entón vai ser complicado. Pero bueno, eu asociaría a que podía cantar nos Bacalouros tamén, é medio trasna. Eh, entón, xogos de mesa así, teño xogado con el a algo tal, pero concretamente en rol todavía no. Teño idea, teño ganas de probar a poñerlle algunhas máis polo curiosidade de ver se lle interesa como desenvolve, Mm. pero non, aínda non xoguei a nada con ela. Así que, Gabi, Eh, Eu non cadrou. Non teño ningún amigo que xogara xogos de mesa ou de así, que non sean moi sinxelos, tipo Uno, de cartas ou algo así, sabes, que son un xogo que te permita rolear ou algo así. Non xoguei con nenos. Ten que ser incrible.
ten que ser divertidísimo, porque si ao neno lle mola e tal, o impredecible da mente dun neno ten que ser increíble nun xogo de rol. Sí, Ten que debo darlle... decir, tienes que estar Eu preparado tamén, porque a min a primeira vez, además me pillou, pois, as primeiras veces que me lanzaba a dirixir, intenté dirixir unha partida de Harry Potter aos meus sobriños e me destrozaron. E que sabían buscar calquera punto feble, me quedo como, pois, Sí, non sei. o mellor como máster non é o mellor, pero eu como xogador que teño no meu equipo un neno xogando pasaría Sí, pipa. sí, pero como máster sí que tes que ter aí como recursos, porque son moi creativos. A terceira pregunta, bueno, estaba pensando como para persoas que xogan rol, pero non ten por qué. Se vos mirases o voso eu adolescente, que diferencias vedes con respecto a voso eu actual? Unha pregunta profunda, No, pois eu era, digamos, máis nervioso, máis impaciente, máis impulsivo. Bueno, xa peino canas. Así que agora véxome máis centrado. Tamén estou nunha etapa da miña vida máis estable, máis tranquila. Xa non Ujú. teño placeres culpables. Bueno, eu aínda que teña placeres culpables, eh, aparte do evidente de que ahora tócame responsabilidades, traballo, dúas nenas, pois sí, sí que é certo que a pesar de seguir tendo placeres culpables, sí que teño moitísimo menos vergoña a hora de facer algo, porque xa é máis como a que che importa? Que diga unha persoa que non vas a ver na túa vida e que nin te coñece ou que aínda que o vexas máis veces que máis dá? A quen lle vai a contar? Dá exactamente igual. Falábamos do de bailar e tal. Eu antes non bailaba. Non bailaba por vergoña. Igual, a min agora dame igual. E agora, se bailo ben ou bailo mal, xa non é o meu problema. O sea, non é problema de nadie realmente. Ujú. Entón sí que vas como quitando estigmas. Xa che vai dando eso que decían de cando seas vello xa... Eso da pachorra do vello, de eso de... Parece que lle dá todo igual, é que realmente lle dá todo igual. Xa, chega un punto que lle dá igual. E pouco a pouco vais vendo ese cambio. Ujú. Vaya conclusión. Eu creo que tamén concordo totalmente co que dixeches, está moi ben, efectivamente, eu polo menos mirando para min teño menos vergonza, non? Nunca tive moita vergonza, a verdad? E nunca non era especialmente tímido, nin era... A verdade é que se miraba desas pintas que levaba cando era adolescente, ou seja, e que aínda levo pintas tamén, entón tampouco, sabes, non Non hubo un cambiei cambio, nada. non cambiei, sigo sendo un adolescente, me estou dando conta, pero quizáis, eh, ser máis autocrítico, Ujú. ou ser máis autocrítico e intentar ser máis empático tamén. Que a mellor cando eres adolescente eres máis egocéntrico por ese momento que do mundo e creo que, pero tamén concordo totalmente o de que che dé máis igual todo, tal cual. E pouco a pouco che va dando cada vez máis igual Sí, todo. é que ese cambio vaise notando un pouco, non? É que máis ou menos somos dunha xeración, o sea, tes edade meu irmán maior e levámonos 2 anos, sabes? Pero sí que un cambio grande. Bueno, eu era de pintas tamén, a min acordarame sempre, era terceiro da ESO ou algo así, que me dixera a profesora de galego, por, podes quedar despois da clase 2 minutiños? Eu, sí, claro, non fixera nada, eu era un rapaz que non facía nada, non solía facer nada mal. Ou igual falar algunha vez ou lanzar unha pelota, era o único. Pero cadrou que non fixen nada. Quedei e díxome, ti ves? Esta pregunta viña porque eu tiña o pelo diante da cara.
Tiña rizo e tiña por diante da cara. Rollo Eu. emo. Eu en plan, sí. Pero ves ben de verdade? Non terás que ir ao oculista do... Eu vexo perfectamente. Aquí tes o pelo na cara, eu xa, pero hai huecos. Por que Pero é o que molo. Eu era eso, tiña o pelo pola cara, a típica chupa de polipiel e a cadena no peto, sabes? Así que era un pouco pintas tamén. Moi ben, pois que pregunta faríades os seguintes, as Xa teño seguintes? preparado. Cal é o teu placer culpable musical? Ah, mira, Está ben traído. Se te atreves a dicilo. moi Vale. ben. Pois tirando de entón de conclusións que sacamos nesta conversa, que che daba vergoña de adolescente que ahora non che dá? Ostras, que rápido sodes. Se nota que estades habituados a situacións de rol que... Pero eu non pensei, a ver. Teño que pensar unha pregunta. Son 3, claro. O sea, porque somos tres... Sí, A ver. Ten que estar relacionada co que falamos hoxe. No. no, pode ser de calquera cousa. Música, rol, experiencias vitais, o xabarín, que ti queiras. De que vai a seguinte entrevista? Que ni Non se idea. pode saber. No, que Ojalá- non sabemos tampouco. Ojalá se supera en xeral. Vale. Veña, unha máis sinxela. Cal é a túa canción en galego favorita? A vosa supoño que alguna de Sinistro Total ou non ten nada que ver? As sinestras que aparte son en castelán. Ujú. Eu non escoito siniestro. Eu escoitino todo. Eu en su concordaba en momento. De vez parte en con cuando, Gabi. No tema, a min a música dos 80 non me gusta. Ujú. Ollo, hai cousas moi guais nos 80, Sí, pero a min ese rollo de cando falo con o meu sogro ou falo con tal, é que eu escoitaba tal, loquillo, é que me parece unha merda, non me gustan, son moi básicas. É moi... un artigo de psicología que dicía que o gusto musical fíxase ás veces máis, ás veces menos, en torno aos 20 anos. Sí, A partir de aí, o que se vai parecendo gústache, o que diverxe, isto non me gusta. sí. Pois Eso é estou curioso. intentando Curioso. relacionar Colacao de Boyanca Costova con Parkway Drive, sabes? Iso Pero escoitara bueno. eu tamén, sí. Bueno, é verdad. Algo que podíamos decir tamén de respecto á adolescencia. Son máis Rosmón. Era menos Rosmón. Me pasa, sí. Eu cada vez son máis Rosmón. O sea, Claro, a ver, Rosmón vaiche dando máis igual o que pensen de ti, pero moléstache moito os demais, O sea, o que pensen de ti dache igual, pero os demais. Nos meus non tempos, as tes- cousas facíanse E non tes doutro vergoña de dicilo, claro. Claro. Todo cadra. todo cadra. Engordaches, adelgazaches, pareces que estás enfermo, e logo te comes. Ainda non estou nese trámite, pero algún día chegará. Mima, eu agardo que no, pero claro, chegará e diré que pasou. En que momento, non? Cando me convertín nisto? Sí, sí, sí. Pero moi curioso da canción. Cal é a vosa canción favorita, pero en galego, que este en galego? galego. É que eu criei-me moito con Heredeiros, A eu de, podía decir... a de pode ser de Víctor Coyote. Dixéchelo antes, Polo menos escoito a moi amigo. A mí unha das que máis me gustou para mí unha que me marcara fora a chaqueta de lana de Heredeiros, tío. Herdeiros da Cruz. remítico de ti. É que tremendo tema, tremenda balada a unha chaqueta, tío. Non podo con esa canción. Recordo escoitala en bucle cando era rapaz. Porque eu fui un dos primeiros fans de toda a miña vida de Heredeiros. Miña nai levoume ao primeiro concerto, creo que meu irmán tiña 5 anos, eu tiña 2 ou 3. Fomos a un concerto de Heredeiros con 3 anos. Pero sí, eu diría unha de Heredeiros, posiblemente a chaqueta de lana, unha desta. Zupe, ti tes algunha canción en galega?
Pois estaba intentando lembrar porque sí que hai unha que agora teño na cabeza. Tararea, Eh, tararea. é que non sei se é algo de mi amor de mariñeiro. Meu amor é marilleiro de fuxan os ventos. Ah, esa. É Non sei por qué, preciosa. pero sí que me gusta, sí. Acábame de lembrar dunha canción da miña infancia que lle teño moito agarimo, A Saia da Carolina. Oh, E aparte, coñezo todas as estrofas máis coñecidas, algunha que non coñecía tanto. bueno, eu hei de decir, É unha canción que asocio ca miña infancia, máis lonxana, A Saia da Carolina. eu hei de Sai decir que dentro do intento de que miñas fillas podan falar en galego, e miña muller tamén, que é unha batalla de momento perdida, por desgraza, miña filla hasta os 2 anos falaba galego, era unha nena que todo o mundo flipaba, porque con 1 ano falaba moitísimo e falaba en galego, e xa, entón fala galego, fala. E non sei. Entón, acórdome todo isto porque miña muller poñalle música galega, daba igual que fora, pero que fora en galego. Entón, meu irmán veu un día á casa partindo o cu do garaxe, que baixou coa nena, e viña, pero ríndose moitísimo. Iván, que pasa? E dime, Camila, íbame cantando quen teña viño, con 1 ano e medio. Entón, eso pero moi gracioso, verdad? O importante é que fale. Eso é importante, que fale, que tire pa diante, que senón... Que guai. Inda hai pouco, bueno, mércores, foi a gala dos Martín Kodaks, a gala dos premios estes da música galega, e fomos a Neverloura a musicar a gala. Como sabes, isto de que hai unha gala e hai un grupo que fai cortinillas, en plan, cando sube un, cando... E un dos sketches que fixemos era dedicado á Saia da Carolina. Ah, que chulo. Era dedicado á Saia da Carolina, saía unha muller como que dicía que era Carolina e pois pedíamos un teatro de, pero ti non és a Carolina, por que non levas unha saia cun lagarto? E ela me responde, no, eu non levo un lagarto pintado, eu vou bailar contigo e ti eres o lagarto e moves o rabo ou bailar comigo. Está moi guai o sketch. E empezábamos a falar de dobre sentido nas coplas galegas. Que Sí, guai. señor. Que guai. Pois non sei se Destroy tes alguna pregunta para pechar por hoxe. A mí hai un xogo que facía con... E pareceme bo para cerrar. Que facemos ás veces despois de comer, cando comemos con miña nai e miña prima e tal. E plantexou unha cousa moi interesante que é que refrán doaríades? Que refrán vos gusta? Buah, me encanta, me teño un montón, tío. Tens que escoller un. Eu penso que para cerrar, estaría guai doar un refrán do refraneiro galego. Un refrán. Eu, como coñezo poucos, vou soltar o meu, e fago plof, pero que me fai moitísima gracia que o de amiguiños sí, pero a vaquiña polo que vale, faime moitísima gracia. Mira, pois eu así deixo os convidados para o final. Un que descubrín non hai moito, faime moita gracia. Es como un allo, todo cabeza e dentes. Pois un que dicía a miña avoa, que aparte tiña a súa razón tal, porque sempre se queixaban que estaba moi xordo e tal, e sempre lle estaba dicindo, o mellor xordo é o que non quero ir parvado. Moi bo, moi bo. Eu teño un repertorio de meu pai que... Pero escuitei no ano pasado, nunca me cadrara. Poño vos contexto. O contexto é falas dalgo que dis que vai pasar ou vas facer, pero que non está nada atado, que son ilusións que te estás facendo na cabeza, sabes? Que non hai nada, pero empezas a recrearte de algo que non hai nada que ao catarte respecto a eso, pero ti xa estás facendo ideas, estás facéndote idea de máis, non? Cando alguén empeza a falar e se pon nese contexto, por exemplo, estáste flipando.
No, se estás dicindo, sí, porque vou ter unha casa en non sei, non sei onde e vou meterlle unha piscina e te podes falar da piscina que vas meter e en plan non tes cartos para comprar ni uns zapatos e vas a estar pensando en pillar unha casa. Non, pois nese contexto soltar esta frase. Miña nai ten un tobello dun porco que ha de matar. Gústame. Gústame Soltou a meu pai así que Nunca dei máis. escoita. Miña nai ten un tobello dun porco que Un ha de porco matar. que además. Gústame moito. Gústame moitísimo. Lapidaria, parece moi increíble. Moi ben, moi ben. Pois nada, sen máis nos despedimos por hoxe. Moitísimas grazas por vir a charlar connosco. Non sei se queredes decir algunha cousiña máis para despediros. Tes o micrófono aberto para vos. Bueno, pues moitas gracias por combinarnos a charlar e a pasalo ben, basicamente. Pois sí. Pois Graciñas a todos. Foi un verdadeiro placer, a verdad, coincidir con vosco. Aprendín un montón. Esta sensación de que é unha conversa que daría para moitísimo máis. É unha vago ter que cortala, a verdade. Nada, eu dicir que un placer coñecervos, a Tupe que xa coñecía, pero gustoume moito falar con vos e eu tamén aprendín moito. xa Nada, te pillaremos para xogar. Esto sí, un día botamos unha partida. E isto que como que queda, como colgado en algún lado ou... En directo, estás na galega. Ostras. Saco Altri non, espera que empeza a sacar todo o repertorio que rapidamente queda desconocido. Isto quedará na canle de YouTube de Esbardallando para o público en xeral. En Que directo guai. non é, en falso directo que ven sendo diferido, así que Moi para que cada quen non poida escoitar cando queira. Así que nos despedimos xa. Tigre ven a decir adeus, así que adeus. Adeus. Moitas grazas. Boa noite.